Gracias, señora alcaldesa. Estamos diante dos expedientes M2 e M3. Quero comenzar por centrarme no novo Plan de Reactivación Económica e Social da Coruña para o ano 2021. Quero recordar que este concello foi pioneiro en Galicia e dos primeiros en España en contar o ano pasado cun plan de recuperación. Fomos tamén o concello galego que foi máis lonxe nas súas aportacións económicas á cabeza de España tamén fora do que son as grandes cidades. Creo que non só é relevante a cuantía, a cantidade, as liñas que se aprobaron en 2020, senón tamén que un plan das características do Presco é un plan que ten unha singularidade e é que todos os grupos municipais desta corporación formaron parte dese acordo na súa elaboración e da súa construcción. Eu creo que iso é un sinal da boa política. A boa política é aquela na que, a pesar das diferencias lóxicas e razonables, ideolóxicas, que poida haber entre os diferentes grupos políticos, fai posible que, a pesar das diferencias, se poña por diante os elementos comuns, ser capaces de que o diálogo sexa unha ferramenta de primeiro orden e nos permita alcanzar acordos fuxindo do regate corto e fuxindo do ruído, da crispación e de situacións que moitas veces non axudan a construir nada bo. Creo que a singularidade do Presco do ano 2020 é ser capaces dese mínimo denominador común. Claro que a todos os grupos políticos lle tería gustado poñer máis aportacións ou diferentes. Si só o fixera un grupo, seguramente o Presco non sería o mesmo. Pero isto tamén pasou, e permítanme a comparación, que é un pouco hiperbólica, coa Constitución Española do 78. A Constitución Española do 78 sirveu para a maioría da poboación porque uns e outros fixeron renuncias para chegar a acordos entre todos e todas. Por iso, eu creo que hoxe non é que haxa que felicitar, que, sen dúbida, eu o fago á alcaldesa que o Goberno, e a min especialmente me pideu que intentara chegar a un acordo con todos, porque ela entendía que era fundamental que nos puxéramos de acordo nun plan de reactivación, sino que creo que nos debemos de felicitar todos e todas. Máis alá da crítica política, que a haberá, máis alá da crítica ao Goberno, que é normal que a formule a oposición, porque é o lóxico e o razonable nun sistema democrático, pero creo que o valor do entendemento, o valor da palabra, o valor do diálogo se puxo de manifesto no Presco que aprobamos no ano 2020, ante unha situación excepcional, ante circunstancias absolutamente excepcionales, respostas excepcionales. E a resposta excepcional é que, diante dunha pandemia, cun estado de alarma en España e cunha situación de moitas dificultades para moitas persoas nesta cidade, puxemos por diante, e digo puxemos todos e todas, o ben común, o interese xeral e que as propostas de uns e de outros confluíran nunha única receta final que foi ese Presco do ano 2020. O Presco do ano 2020 tivo erros. Foi feito, o digo sempre, sin manual de instruccións, porque ninguén tiña un manual de instruccións para unha pandemia brutal, a máis relevante dos últimos 100 anos. Sin embargo, ten un valor, e o valor é de ser capaces de responder a algo excepcional dunha forma absolutamente excepcional. E como a pandemia non rematou e a situación era unha situación de tránsito, todos os grupos políticos e o Goberno municipal, coa nosa alcaldesa á cabeza, entendeu tamén que o ano 2021 tiñamos que facer un esforzo suplementario. É evidente que un plan de reactivación é algo excepcional, que non é algo estrutural e, polo tanto, que non sucede todos os anos. Pero tamén era moi evidente que despois de todas as secuelas, despois de todas as consecuencias que estábamos a vivir, e tendo feito un primeiro esforzo, non debíamos de deixar de facer un esforzo complementario. Aquel plan naceu como unha axuda indispensable para as persoas máis afectadas polos efectos da pandemia nesta cidade. Unha axuda necesaria, que teño que dicilo e enténdanse ben,
cando quen tiña as competencias, que era a Comunidade Autónoma, a Xunta de Galicia, non reaccionou da mesma forma, coa mesma rapidez. En calquera caso, non foi ata decembro do ano 2020, concretamente, e eu considero que renunciou a exercer as súas competencias para activar plans de recuperación. Os recordo sempre, a Comunidade Autónoma ten, a día de hoxe, 11.500 millóns de euros de orzamento. E este Concello, naquel momento, tiña 260, dun orzamento que fora pensado para unha situación absolutamente diferente sin pandemia. Este Goberno non dubidou en ningún caso e tampouco o conxunto da corporación, de forma unánime, en aprobar o maior investimento no que levamos de mandato. Un investimento para axudar as persoas. E un investimento para axudar as persoas foi o que se fixo co Presco do ano 2020 en unha situación absolutamente excepcional. Ben é certo que despois do plan de reactivación da Coruña, outras administracións comenzaron a dar pasos e tamén quero recoñecer aquí que a propia Xunta de Galicia, que non o fixo inicialmente, comenzou a ocupar as súas competencias e puxo sobre a mesa algunhas axudas. O propio Goberno de España lle transfireu 1.500 millóns de euros dun ano a outro de diferencia para asumir os costes derivados da COVID e tamén a propia reactivación económica. Houbo aspectos mellorables no 2020, sin duda. Os plans da pandemia, como decía antes, viñan sin instruccións de uso, pero houbo efectos positivos. Máis de 4.000 autónomos e micropemes e milleiros de cidadáns beneficiáronse do primeiro Presco. Creo que só había unha alternativa, que era facer o que fixemos, porque a outra alternativa era non facer absolutamente nada. E por iso digo que creo que foi excepcional a resposta que lle dou esta corporación. As circunstancias mudaron e, efectivamente, a Administración Autonómica asumiu o seu papel, tamén está dando axudas a colectivos danados, e, polo tanto, no ano 2021 o Concello xa non ten que seguir asumindo uns costes tan elevados e orzaméntase un plan de reactivación cun investimento de 6.260.000 euros para un novo Presco, o Presco do ano 2021. Quero destacar que, ademais, non só é o Presco do ano 2021, sino que tamén se vai máis alá, ampliando o investimento no tecido asociativo da cidade, con 2.412.676 euros, e iso fará que cheguemos no apoio ao tecido asociativo en ata 8,7 millóns de euros, a cifra máis elevada na historia deste Concello. Só os dous plans de reactivación, os que hai que sumar, quero recordar, no primeiro ano o 1,2 millóns de euros da Diputación, fai que sobrepasen os 20 millóns de euros en plan de reactivación para esta cidade. É evidente que para algúns será insuficiente e podo entender que sempre se queira máis, mais é un erro trasladar o peso da recuperación aos concellos e creo que é un erro tamén pensar que debe de ser sempre o Concello que asuma competencias impropias, gastos que non lle correspondan. Polo tanto, quero decir que estamos diante dunha situación excepcional que non debe de convertirse en ningún caso en estructural porque as competencias son de quen son e debe de asumilas. Mais 20 millóns de euros, sin contar os convenios nominativos, creo que non é unha cantidade menor. Ningún goberno nas últimas décadas afrontou neste Concello un investimento de dita magnitude. Creo que non está de máis recordalo. Os dous plans cos que contamos poñen de relevo o feito que antes mencionaba, a altura de miras que caracterizou a todos os grupos políticos desta corporación. Tamén en 2021. Levou tempo, non é fácil chegar a acordos, temos ideas distintas, pero quero, unha vez máis, recoñecer a xenerosidade dos grupos políticos da oposición para facer posible e viable este novo plan de recuperación. Selar un acordo entre os diferentes grupos con ideas tan diferentes e con posicións tan diferenciadas non sería posible sin o factor humano
e sin a aportación de cada un dos que conforman a Comisión de Economía e Facenda e, por extensión, de todos os grupos políticos municipais. Creo que non debe de nunca, en ningún caso, recortarse en xenerosidade. A xenerosidade tamén é fundamental, igual que na vida, na política. E na política, recoñecer que o que estamos construindo entre todos, creo que é un factor que tamén fai que a política sexa mellor, sexa máis útil e sexa seguramente o que esperan os coruñeses e as coruñesas, que esta corporación estea á altura do que demandan de nós. Nunca se acadan os obxectivos ao 100%, pero, desde logo, temos que manifestar unha satisfacción moderada, lóxicamente, por ser capaces de entendernos e poñer por riba de todo os intereses da cidade e nunca ningún outro interese partidario. O novo Presco que poremos en marcha recupera iniciativas estreadas con éxito no primeiro Presco, como os programas de incentivos ao consumo, os bonos, que incluso serviron como modelo en distintos concellos e mesmo na Xunta de Galicia, que finalmente implantou un plan semellante e incluso utilizou a propia aplicación que se desenvolveu para o Concello da Coruña. Cousa que non é unha crítica, sino que é algo do que debemos de sentirnos orgullosos, que a Xunta de Galicia poidera tomar, pudera copiar, pudera ver no programa de bonos, na aplicación que tivemos, un modelo a implantar para toda a comunidade autónoma. Pero o novo Presco tamén toma nota de algunhas demandas que chegaron e amplíase agora o programa de incentivos ás salas de peiteado e ao sector do taxi. Haberá de novo axudas directas das que poderán beneficiarse ata 2.000 autónomos e micropemes. E tamén reforzos no escudo social, na formación, nas políticas culturais e na inserción laboral, onde se inclúe a posibilidade de acceder a axudas compatibles coas propostas para cuotas de autónomos e alugueres, onde cando un autónomo, unha micropeme, faga unha contratación dunha persoa, poida recibir ata 2.500 euros. Do mesmo xeito que non houbo en Galicia ningún concello que fora tan lonxe como a nós no primeiro Presco, tampouco os hai agora que o fagan cun segundo. Quen pretenda facer recaer o peso da recuperación económica sobre os concellos, penso que se equivoca. Creo que as únicas administracións capaces de soster políticas de subsidios e subvencións que garantan o mantemento do tecido económico son o Estado e as propias autonomías. Creo que o Estado está máis que demostrado que está actuando dende o primeiro momento. Que sería da nosa economía sin todo o plan que desenvolveu o Estado para manter moitas empresas cos créditos ICO ou cos ERTES que fixeron posible o mantemento dunha parte do emprego neste país? Creo que hai que ser xustos e recoñecelo, igual que somos xenerosos á hora de recoñecer o esforzo dos grupos políticos, creo que tamén se debería de recoñecer o esforzo que fixo o goberno que preside Pedro Sánchez e que fixo viable que moitas empresas non caeran, e cando as empresas non caen, tampouco cae o tecido productivo do país. Nós consideramos que a Xunta de Galicia tardou bastante máis do que debía e foi moito menos ambiciosa, pero tamén hai que recoñecer que agora está empezando a poñer algunhas líneas de actuación que demandan os diferentes sectores económicos porque as competencias son da propia comunidade autónoma. Animámolos, como non pode ser doutro xeito, a que sigan nesa liña e que incrementen as dotacións, porque precisamente teñen fondos para iso. O papel dos concellos ten que ser o de axudar na medida das súas posibilidades. E coidamos que o noso, o da Coruña, non só está á altura do que se agarda, sino que están os propios representantes políticos, como decía antes, e incluso a fundamentación dunha axuda económica absolutamente excepcional. Hoxe dáse un paso, pero non se dá só un paso neste terreno, tamén se dá un paso no terreo das entidades sociais. No primeiro modificativo, este voceiro anunciou que as propostas dos diferentes grupos serían tidas en conta nun posterior modificativo e que serían tidas en conta na súa meirande parte.
Podo entender as críticas a si se foi máis rápido ou se foi máis lento, ou si tardamos máis tarde ou máis cedo en chegar a un acordo. O que creo que é indiscutible é que o que se dixo nese pleno no que se abordou o modificativo número 1 hoxe se plasma nunha realidade. Os convenios nominativos que imos aprobar hoxe neste pleno e que xa foron dictaminados por unanimidade da Comisión de Economía e Facenda recollen na súa meirande parte, por non decir na totalidade, agás, creo que unha única proposta, as suxerencias, propostas que fixeron todos os grupos políticos municipais. Co cal, non só se dá cumprimento ao que se dixo, sino que, ademais, en sentido estricto, se ten unha posición xenerosa e favorable a que todas as propostas se alcancen. E esas propostas se alcanzan froito tamén da metodoloxía que se seguiu. Seguiuse unha metodoloxía que vai a permitir que todos e todas seamos capaces de posicionarnos favorablemente, porque ao final o que se puxo por diante foi o interese xeral e as propostas dos diferentes grupos. Un goberno en minoría é un goberno que ten que dialogar. Un goberno en maioría creo que tamén o debe de facer. En minoría, moito máis. Creo que este é un bo exemplo. Pero, como decía antes, non sería posible se non houvese tamén unha boa oposición. E neste caso, creo que os méritos non son só do goberno, senón tamén son dos diferentes grupos políticos que fan posible e viable que estes dous modificativos saian adiante. Nada máis e moitas gracias.